Ola, son Miguel Mosquera, ele é Miguel Robledo e somos a parte creativa de Punto e Coma. No 2017 nace Rosalía Pioneira, un proxecto que quixemos facer en base á figura máis importante da cultura galega, e queríamos un pouco escapar dos proxectos que fixéramos con anterioridade, que eran dun carácter máis turístico, non? Queríamos poñer en valor a figura dela e ao mesmo tempo extrapolala a obxetos que saíran un pouco fora do que vemos a diario, non? Por un lado, sí que recurrimos a soportes máis clásicos, como son as láminas, as postais, as libretas, pero por outro lado tamén quixemos utilizar a súa figura para utilizándoa en produtos un pouquiño máis diferentes, como son os puzzles ou os yoyos, non? Bueno, agora Miguel Robledo vai vos explicar un pouquiño, bueno, o porqué das cousas, non? Sí, a campaña chamase Rosalía Pioneira porque foi o concepto que quixemos desenvolver. Comezou buscando ideas, digamos que o concepto de pioneiro se pose en internet, o primeiro que saen son cousas como os grandes descubridores e queríamos reflexar ese espírito na figura de Rosalía, por romper un pouco os tópicos. Entón o que surdiu foi facer unha especie de Rosalía como un astronauta, como se fose un primeiro astronauta, un Neil Armstrong. E logo outro que fixemos, outro tópico, é a primeira vez que se voou os hermanos Wright, que fixeron o primeiro modelo de avión. E fixemos unha Rosalía voando nunha especie de avión formado de libros. E tamén comezamos a facer unha especie de ambientacións dunha Galicia utópica que non existe, pero que nos gustaría que existira. Entón, o feedback foi moi bo e permitironnos desenvolver esa idea e rematamos facendo outra versión que é a Galicia en plan steampunk, cunha Rosalía en primeiro plano.